Desperta, cangallo, que xa chegamos. Hostia, borrar historial, que ven a vella. Joder, mamá, que susto me meteche, hostia. Mira, xa chegamos á nova casa, vai ser genial. É moito máis pequena e eu vou cobrar unha pouca merda, pero seguro que o pasamos moi ben a conocer moitas chavalitas. Eu non quero conocelas, hostia. Eu quero fodelas. Joder, que puto noxo ser pobre, hostia. Eu tiña que estar en Sanxenxo tomando cervezas con catro madrileños e non aquí baixando unha puta BH dun coche, joder. Me cago hasta no Cristo negro. Non che é mellor desatala primeiro? Ñe, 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 ñe. Que é de estilo dórico. Non tens que saber, carallo. Oye, que son túa nai, hostia. Respétame un pouco. Eso é o que dis ti, pero quen estaba ali pa velo? O médico. É máis teu pai, que non quixo entrar. Non, meu pai é máis de salir. Esa é boa verdad. Por certo, con esto da mudanza estou débil psicológicamente. Mañá non vou ao instituto. O que? Mañá vas ao instituto, me encargo meu de que era na casa rompéndome os collóns todo o día. Pa un día que teño libre antes de empezar a traballar. Así que xa sabes, arreando! Pero será por Cristo que non me sala nunca nada ben, hostia. E o peor de todo é que tiña a Charito medio convencida pa meterlle mano por debaixo do jersey. Tuve que vender a moto para levala ao cine, hostia. Todo porque quero palomitas, quero palomitas. Cago en Dios. E quen puxo aquí esta porta? Putos carpinteiros, hostia. Hostia, perdona, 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 non sabía que estabas aí, non me habría dado máis Non vale fuerte. nada, home. Por cierto, vaya camisetón tes, non? É unha foto de meus pais dándome a traca. Se fas ti a broma, xa a fago eu. Eu son Menanciño dos cochos, e ti? Daniel Larusso. Déxame que che axude cos cousas, veña, que non me Saca costa mandei, nada. saca Que mandei. Non me toques as cousas, bueno, pois levas, Cuánto viñeste hostia. vivir pa aquí? Divorciáronse meus pais. Miña nai chegou á casa e meu pai estábase deitando. Con outra? No, que a mesma de sempre. Pero tamén descubreu que lle estaba vendo o Juego de Tronos sin ela. E claro, non lle o pudo perdonar. Non me extraña, eu eso tampouco lle perdonaría. Menuda salvajada. Si, meu pai é algo can. Por certo, esa patada de antes era de karate? Non, o que pasa é que estuve xogando nun equipo que usaba en mi casa. E claro, eso curte moito. Ah, pois despois imos ir a Cabío mandarlle unha pachanguita e zumbarlle unhas birras, se queres vir. Ai, agora fala o meu idioma. Eu de quen vou? Este é un lío. Levo eu, levo eu. Devolve a parede, inútil, que non tes puta idea. Aí está, teño, tengo fenómeno, tengo fenómeno. Toque baite, toque baite. Así me gusta. Levo eu, deixademe a min solo. Onde está a portería? Pero como podemos xogar sin portería? Esto aí non ten puto sentido. Hostia, montonera. A polas tibias e as rótulas, non pensedes noutra cousa. Ore, para aquí, que é algo máis importante co fútbol. Vou usar a miña técnica de liga infalible. Voume quedar mirando pa ela como un perturbado e seguro que así cae. Dios, está-me a mirar como un perturbado, como se empeza a babar, non sei se me resistirei. Ah, igual me empeza a babar, que iso dalle moita sexualidade. Bótame pa aquí o balón, que vas flipar con esto. Mira que toquitos, chavalita, mira que toquitos. A que non lle baixas as bragas cuns toquitos de balón? Estes guionistas sí que saben. Hostia, que toma bolo gordo, pesa cabrón. Perdona polo balonazo, A ver se nos bañamos dunha vez, que me estou mexando. Dios, como me está poñendo macho. Oh, que provocativa. Que é a rubia esa? Esa non é pa ti. E logo? Porque ten ollos na cara, hostia. Botouse a min, ben o vistes. Estate mirando unha chavala. Va, por unha sola ni me levanto. É rubia de pola tarde. Dios, a mirada de perturbado nunca falla. Pero non vai ali, joder. Dios, ojalá puidera ir a lijarme, pero claro, teño que facer o churrasco, despois teño que facer os calimochos, ah, estou atado de pies e manos. Eu creo que non vai porque non lle sabe atacar. Pero que dis, cintitas? Eu se fora ali metíalle máis medo cunha carta de Hacienda, entende? Non te confundas, que a min chámanme Miami Ser Machín. Ai sí, pois aí vas. Veña, vai pola pelota. Pero serás puto gordo, hostia, con máis gachos. Vale, pero ídeme tirando con dons, que me van facer falta, que eu non fallo un tiro. Hola, perdona, darnos a pelota, que nos caeu. Sí, claro. Como era eso que facías ca rodilla? Ah, sí, eso é moi sencillo, mira, cando non tes amigos vas facendo así, porque non tes con quen xogar, e aprender moito a dar toquitos. Mira, proba ti agora. Ai, sí, a ver. Mira, ves, así, taca, taca. Pero déxame aquí un momento o balón. A tomar polo cu, gilipollas! Levamos aquí 15 minutos e ainda non me botache la boca. Parado dos collóns. Guau, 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 guau. Bueno, aí veñen os das motos. Se acabó la fiesta pa tu boquita. Xa non ligo nada, claro, quen compite con eso? Dios, todo na vida trátase de quen ten máis cartos pa cousas. Esta é unha porquería. E xusto foi pa onde a chavala que lle estaba atacando. Apaga un momentito la música, mujer. Non me sale da cona, entendes? Quero hablar contigo y me molesta. Tamén me molestan a min esa arena no tan e máis aguántome. Dame esto, tía. Trae pa aquí o radio. Trae pa aquí do radio. Tanse me erizando os pelos da cona e vas comer unha hostia. Sospecho que non lle está gustando. Pero no la enciendas, eh. No, tranquilo. Me cago en los Teletubbies. Pero que fas, joder. payaso? Que máis me jode de todo é que estar mellor teñido que a min. Calma, fago unha chamada á conciliación. Agüita, pavo. A chanta que te conviene. Dame a radio, anda. ¿La quieres? Ahí te va la radio. Me cago en Dios, pero esto que veo. Toda esta negatividade que responde. Pois terei que soltar a miña furia. Ven pa aquí! Ai, me cago en Dios. Que pasou aquí? Para. Vou probar outra vez. Ea! Hostia! Este cabrón anda mazanganillas. A ver, sacadvos de aí, espera que me sacudo. Ven pa aquí, ti, payasillo, que te vou poñer a andar. Oh, no bajo vientre, que cabrón. Hostia, vale. Después de que lo Perdona, mañes, si perdona, quieres, podemos ir ríndome. a tomar Vente, algo. Vente que che dou Non a é man. mala idea, Veña, por exemplo, deixamos podes ir todo tomar así e polo ya está, cu. veña. Por favor, non chaman aquí agora. Te rindes ya, me Yeah, técnica da rata. Nunca te fíes dunha rata, amigo. Ese é o que Te vai aprendes meter un hoxe. furón. Que pasa? Queres máis? Ven por máis. Oh! Mamacita, que viaje me dou. Dios, reventei o puño ca cara, macho. Esta mañán acórdase de min. Ata aquí outra loucada do Braxe da Telejaita. Espero que vos gustara Cálate Kid e que o compartades con todos os vosos coleguitas. E xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades como adiós.